consiste toda a festa da mocidade? Consiste en vir, pasalo ben cos amigos, disfrutar dunha boa festa do verán. Desde as 6:30 levamos ruta de bares, que ven a charanga por todos os bares de Taboada, pois dándonos festa e cancións para animarnos a xornada. Que vades facer despois? Cal é o plan? Hai cena popular e despois concertos de músicos. Darse ca xente que ves ahora no Brao, xente do pobo de todo o ano, e sobre todo pasalo ben, disfrutar con eles, da música, da gastronomía do pobo. Festa, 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 ao ritmo o mismo, desde o principio ao final. O que non aguante, perde. A Comisión de Festas, en colaboración co Concello, fixeron unha programación bastante variada para todas as tipos de xente, xóvenes, maiores. Dentro do último día da festa, aquí a Festa do Oso, moi animada, con bastante afluencia de xente, vamos mellorando ano a ano, vai habendo máis xente cada ano. Ainda nos queda tamén bastante toda a tarde con o Festival Folclórico.